O Liceo de Noia non só é un edificio, é a alma viva da nosa vida cultural, e actos como o de hoxe son unha mostra máis do seu compromiso constante coa difusión da arte e da cultura en todas as súas formas. A Semana Santa, ademais de fe, de espiritualidade, tradición, pois tamén leva emparellada moita cultura e arte. Pois non temos máis que ver a cantidade de imaxinería que estes días sale ás rúas, tanto de Galicia como do resto, eu diría que do mundo. E outra expresión artística e cultural tamén moi importante é a música que acompaña a ditas imaxes, que ademais de marcar o paso para costaleiros, porteadores, tamén serve para dar solemnidade e sentido aos pasos profesionais. Ben, por todo isto, esta tarde, desde o Liceo de Noia, a música de Semana Santa cobra protagonismo neste escenario cun concerto moi especial. Un concerto que vai a unir solemnidade, historia, emoción, da man de dúas grandes formacións. Por unha banda, a sección musical Veracruz, con ese son inconfundible que nos transporta directamente ao corazón das profesións, con forza, sentimento e un profundo respeto pola tradición cofrade. E por outro lado, a nosa banda de música de Noia, un referente cultural da nosa vila, cun incansable labor para levar a música a todos os recunchos do noso municipio, e cuxa traxectoria e compromiso coa música tradicional e relixiosa son motivo de orgullo para todos nós. Quero agradecer o esforzo e o compromiso destes músicos das dúas agrupacións, pois logo de acompañar os pasos polas rúas da nosa vila, pois teñen a ben sentarse no escenario do Liceo e ofrecernos este concerto.